Adoitamos dicir, ou adoitamos crer, que en tempos incertos poucas cousas poden darse por seguro. Agás o amencer de mañá. Pero iso non é certo, porque Ramón, Noelia, Silvia, Fran, José, Ágata, Conchita, Clara, Quique, todos eles, mañá, con ese amencer, sairán da súa casa e abrirán as súas portas. Subirán a persiana da súa tenda e do seu bar e terano todo preparado para que isto non pare e que entre todos poidamos manter en marcha a roda da vida. Todo iso farano mañá. E farano seguro. Por iso non só merecen o noso agradecemento, senón tamén o noso apoio, porque grazas ao seu labor, axiña poderemos saír e quizáis ir velos e darlle as grazas en persoa. Eu vou seguro. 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 Comercio local da Coruña. Eu vou seguro.